Para mercar un capón en Vilalba na súa feira de decembro hai que madrugar. Pero hai que vir rápido por si non acábanse. Hai quen incluso ven o día antes para non quedarse sen este prezado manxar. Este año conseguimos el mejor par y bueno, normalmente ya venimos el día antes, dormimos en el parador, cenamos y bueno, a disfrutar de lo que es la feria y el ambiente que hay. Desde Burgos, fíjate, desde Burgos que venimos solo por ello, levan 4 exemplares para sorprender os comensais na mesa de Noiteboa. No sé, los que vendrán. ¿Tu mujer viene? igual sí. La mía igual también. No sé, como 10 o así. Un menú diferente e de calidade que este ano tamén reinará na mesa desta coruñesa. Pois levamos 2 capós, non sei, aproximadamente 8 kilos, máis ou menos. É que é un produto moi bo, moi rico, que non se come todos os días, entonces, pois bueno, a nos vai nos a tocar este ano. A Ribeira e Santiago vanse estepar para seguir a tradición de anos. Es una tradición ya tomar el capón en Nochebuena y bueno, pues con carga de amigos, etcétera, aquí venimos. A feira abre as portas ás 10 da mañá e media hora máis tarde aquí xa colgan o cartel de vendido. Sí, no, quédame un solo por vender. Francisco vende os típicos de raza autóctona Mos. Típico. De feito, mira, nós temos aquí unha foto que se ve Álvaro Cunqueiro comprando capós que vi en Vilalba fai 40 ou 50 anos. Capón moito máis pequeno que o capón que hai hoxe en día, non? O segredo de tal éxito, o seu sabor exquisito. Algo que se consigue cunha crianza totalmente natural e o cebo especial destes polos de 7 meses cun peso de entre 5 e 8 kilos e a indicación xeográfica protexida. O que é o proceso da ceba, que é un mes e medio antes, cando empezase a enfriar, metémonos nas capoeiras e iso é a base de pataca cocida e fariña de millo, de maíz. Moitos nin sequera chegan á feira. Dos 90 que creou Oliva, a mellor criadora deste ano só vendeu aquí 20 pezas. Son de clientes xa de outros anos e van para moitos sitios. A maioría van para Madrid, pero van para moitos puntos de España. A feira é a última oportunidade de poder adquirir un dos 1.800 capóns que se rexistraron este ano. Un privilexio que fai deste produto o mellor embaixador de Vilalba nestas datas por todo o mundo.